Si hay algo que nos gusta a todos, es comer, normalmente. Y a cociñar igual non tanto, pero neste caso, as receitas de Xiana, é un libro feito por unha rapaza que comezou a experimentar moi nova na cociña, logo abandonou un pouco e ao cabo duns anos decidiu que iba a retomalo con forzas renovadas e diso dou resultado este libro. Logo de facer moitas probas, moitas suxestións de lectores e de amigos, pois decidiu recoller neste libro receitas para cociñar san e saboroso dun xeito doado.